Que tal? Boas tardes. A pesca do salmón estará prohibida a próxima temporada en Galicia. Acordouno o Consello Galego de Pesca Continental e fixo porque esta especie comeza a escasear xa nos ríos. Paralelamente, realizarase un seguimento da evolución das principais poboacións galegas de salmón en ríos como Ulla, o Eo e o Landro, entre outros. O principal problema non é a cana é un dos moitos problemas que ten o salmón, pero, bueno, calquera axudiña que podamos dar nesta situación creo que é loable. O Instituto Xeográfico Nacional dá hoxe conta dun lixeiro tremor de terra que se dixo notar esta mañá principalmente na provincia de Pontevedra. Foi un terremoto de 3,3 graus con epicentro entre Silleda e Lalín e tivo lugar ás 9:30 da mañá. Foi de baixa intensidade, pero aínda así deixouse notar. Eu non sentín temblar tampouco, sentín nada máis ese estampido e un ruído, pero unha cosa espantosa que non a sentín. Non a sentín nunca, eu só non a sentín nunca. E a veciña dixo igual, que me romperon cristales, e despois de repente, bom, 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 bom. E non foi o camión. E unha das imaxes do día cheganos dende Vimianzo, é a que nos deixa o encontro de palilleiras. Máis de 600 chegadas dende concellos das 4 provincias xúntanse hoxe no pabillón desta localidade. A cita está organizada pola Asociación de Palilleiras As Nemanquiñas de Vimianzo, que leva 20 anos esforzándose para que este patrimonio non se perda. E facer como unha lembranza desta artesanía para seguir, digamos, que siga viva entre nós. De feito, en toda Galicia está, porque nós temos aquí xente que ven de toda Galicia. Comezamos o percorrido informativo deste sábado en Redondela, na parroquia de Trasmañó. Arranxeron unha vía e quedou peor do que estaba. De feito, os primeiros accidentes non tardaron en chegar. A veciñanza pide que se amañe, aproveitando ademais que a obra non está recepcionada formalmente. Gañaron unha beirarrúa, pero perderon en seguridade. Xa o viñan dicindo cando se executaban as obras, pero ninguén lles fixo caso. Esa antes era unha curva que hai bastante peligrosa. Para acomodajala insistimos moito que quedara esa curva non tanto rodado, e abriron o rodado e vemos que a curva e tal sigue tanto peor que antes. O trazado da curva é tal que obriga a invadir o carril contrario. Para cruzar como para subir hai que invadir un carril, de que marcaron hai que invadir sempre o carril contrario. Mira, veñen pisando a línea continua, pintaron unha línea polo medio e veñen pisando. E ali non se cruzou un coche con outro. As primeiras rabuñaduras en vehículos e accidentes non tardaron en producirse. José María foi unha das primeiras vítimas. Yo iba en la dirección de bajada y vino un coche a más velocidad de la que podía, invadió el carril contrario y hubo el choque. El morro del coche en la parte izquierda quedó deshecho. En cartos iso foi, lembra usted? Bueno, non sei por que pagou o seguro, pero debieron de ser sobre 3.000 euros aproximadamente. A obra que acometeu a Audasa aínda non está formalmente recepcionada, polo que os veciños pensan que aínda ten solución e que é moi doada. Es muy fácil, es muy sencillo, porque la curva aquella está mal planteada, porque lo que es en la curva, esta acera tiene más ancho de lo que está marcada en esta trayectoria. Reducir a beirarrúa, non? Reducir la acera. Agardan que o Concello de Redondela, a Audasa e o Ministerio de Fomento arranxen o problema axiña e non desbotan movilizacións. De feito, xa estiveron concentrados nunha visita do exministro Ábalos a Compostela. En Arteixo, na parroquia de Suevos, volven a alzar a voz pola perigosidade dunha estrada estreita e sinuosa que soporta co tío o paso de numerosos camións a gran velocidade. Por esta estrada estreita, chea de curvas e en moitos treitos en beirarrúas, circulan a cotío unha morea de vehículos pesados sen respectar os límites de velocidade. A Diputación, despois de nós tanto protestar, púxonos dúas señales de 40, que xa tiña que poñer de 30. Uns a 60, outros 70, o que lles dá a gana. Há de camións que pasan por aquí, que tiñan que ir por Rañobre, e que veñen moitas veces por dirección prohibida, que lles temos que parar,
temos que discutir con eles. Ayer se volvió a colapsar todo, ahora en invierno es máis peligroso, porque al estar a carretera mojada, pues se pode ir un camión ou lo que sea. Este vídeo, grabado por un veciño no que se ve un coche parado na estrada para deixarlle sitio a un camión porque os dous xuntos non pasan, á vez que un peón agarda na beira vía, repítese, segundo os residentes, con moita frecuencia. Mira, vivo na curva, eu quero ir tirar a porquería ao contenedor e o outro día 6 camións xuntos, non daba cruzado, que agora teño moito medo a cruzar ali, Aquí hai nenos, non hai aceras, aquí é un peligro constante. Hai nenos pequenos, tes un descuido, pasa un camión e non o ve. A máis de supoñer un risco para a seguridade viaria, denuncian tamén danos nas vivendas máis próximas e a deterioración da estrada. Nas casas, que abriron todas, ahora van volver a abrir. Las carreteras están todas como están, que solo hay que verlas, y las casas, por ejemplo, las que están pegadas a la carretera, pues están ya con grietas. Grietas, las aceras las acaban de arreglar, ya están reventadas otra vez. Podían haber abierto ahí la autovía que entra para el puerto exterior y hacer ahí, se propuso hacer una caracola y ver el tráfico todo por ahí. Está el vial del puerto exterior que apenas tiene tráfico, lo único que tienen que hacer es, digamos, un enlace para que ellos puedan salir todos por ahí, pero claro, es... Aseguran estar fartos e por iso este xoves contra as 5 da tarde vanse concentrar e cortar o tráfico para exixir medidas urxentes. E veciños de Sabarís, en Baiona, reclaman máis medidas de seguridade na estrada principal do lugar. Denuncian que os vehículos non respetan os límites de velocidade da vía, o que supón unha gran inseguridade para os peóns. O paso de peóns fronte ao supermercado na avenida de Sabarís en Baiona está elevado. Malia esa barreira, os veciños aseguran que é moi perigoso. Los coches de verdad que pasan siempre con mucha velocidad y la gente aquí a veces a cruzar tiene miedo porque ya hubo algunos atropellos aquí en este paso de peatones. Van rápidos, sí, van bastante rápidos, sí. Y eso que hay los pasos de cebra están elevados, pero sí que van rápidos. Bastante. De hecho, en este no sé si murieron 2 personas, me parece, en accidente que las atropellaron. Y casi nos atropellan con el carrito del bebé. Entonces tenemos que ir nosotros con cuidado aquí porque si no, y de noche con el perro cuando lo teníamos era igual. Denuncian que os excesos de velocidade nesa vía son constantes, tanto que recolleron sinaturas para pedir que se tomen medidas. A verdad que aquí pasan a unha velocidade impresionante, hai que ter un cuidado, eu sobre todo, que a veces cruzo para pasar a seguinte calle, estou con medo a ver se paran, se non paran, cuidado, hai que ter moita precaución, sobre todo nosos peóns temos que andar con 20 ollos. E non se pode ir como loco, hai que respetar as leyes. Se está para 30, para 40, tenemos que ir a 30, 40. Trátase dunha recta entre 2 rotondas con 2 carrís en cada sentido. Sí, van muy rápido y el problema es que yo nunca vi la Guardia Civil por aquí. Nunca vi el radar, nunca vi nada. No sé qué están haciendo, pero hasta el día que pasa algo grave, que sea con un niño, nosotros con el cochecito, los coches pasan delante. Estamos en el paso de cebra, no paran. O fin de semana desciendo en baixo. Entre outras medidas, reclaman que se volvan pintar os pasos de peóns e que se coloquen radares ou semáforos que limiten a velocidade e melloren a seguridade. E máis queixas pola falta de seguridade viaria, veciños de Cospeito piden medidas para reducir a elevada sinistralidade nun cruzamento de estradas perigoso na parroquia de Roás. Nese punto, 2 persoas resultaron feridas nun accidente, o segundo en 15 días. A piques de sentar á mesa para o xantar, os veciños desta casa de Cospeito víanse sobresaltados polo estrondo dun forte golpe. Souberon que era un novo accidente de tráfico. E de repente sinto un golpe tremendo. E salgo afora e digo, ala, un accidente, como sempre, porque fai cousa de 15 días, 15 ou 20 días, houve outro dunhas veciños de aquí. E entonces eu cada vez que sinto un golpe salgo afora. E dous rapaciños, isto eran marroquís. E despois outros 3 eran africanos. E, bueno, que houve aquí un despliegue porque pensaron que un señor marroquí estaba atrapado no coche, pensaron que non o daban quitado, en isto que, bueno, viñeron os bombeiros, pero ao final non fixo falta.
Residen fronte á perigosa encrucillada da estrada Lugo 113 en Roás, onde bateron frontolateralmente dos vehículos. Viven con medo polos constantes sinistros. Vivimos de sobresalto en sobresalto e eu teño moito medo porque non é a primeira vez que se nos meten na casa. Da outra vez que pasou, metéronsenos no jardín, desfixéronnos todo. Nun dos coches viaxaba un matrimonio de mediana idade, ambos resultaron feridos e foron trasladados en ambulancia ao Hospital Lucus Augusti, e o segundo accidente en 15 días nun vial que une Castro Ribeiras de Lea con Abadín, nun treito recto con moitas interseccións e cambios de rasante. Detrás dos sinistros hai varios factores como exceso de velocidade e non respeta a sinalización. Que os que veñen do lado de movimento teñen que facer 2 estos e non fan máis que un. E métense á carretera, entre que se despistan un pouco e que se meten á carretera e que lles ven outros leva por diante. Aí hai moitos sitios de onde salir e hai que cruzala rápido, salir rápido do stop, porque se aparecen os coches do lado de Castro aparecen enseguidita encima. Eu creo que son despistes, aquí nesta zona sempre hai moitos cruces, moitos desvíos, tráfico hai moito, a velocidade, pois, a maior parte das veces é bastante exagerada, moi desproporcionada, porque hai moitos vehículos agrícolas que van á súa velocidade. Os veciños piden medidas para rebaixar a alta sinistralidade. No pasado mes de febreiro, no mesmo lugar, batían 2 coches e os turismos invadían o xardín desta vivenda, tamén co resultado de 2 hospitalizados. A primeira hora da mañá pasou a disposición xudicial a muller que supostamente acoitelou un home na antiga estación de autobuses de Vigo. Andrea Otero, sabemos se xa declarou? Pois a última actualización que temos sobre este caso é, como dicías, Chus, que esta mañá, a primeira hora da mañá, pasou a disposición xudicial esta muller que presuntamente tería cometido ese homicidio na antiga estación de autobuses de Vigo. Agora, despois de pasar toda a mañá nos xulgados da cidade tras declarar fronte á maxistrada, estamos á espera de que esta muller saia das instalacións onde a Garda Civil lle toma o relevo á Policía Nacional para continuar adiante con este caso. Esta muller foi detida na tarde do xoves despois de atopar a este home sen vida e con varias coiteladas nesta estación antiga de autobuses da cidade, na Avenida de Madrid, onde é recurrente ver a varios sen teito, como era o caso deste home falecido e tamén da muller que pasou esta mañá a disposición xudicial. Grazas, Andrea. E a Policía Nacional recuperou 60.000 euros que lle foran roubados a unha empresa coruñesa mediante a estafa do correo electrónico corporativo comprometido. Mediante este calote, as credenciais dun dos empregados da empresa víronse comprometidas de tal xeito que cando a empresa debía realizar un pago vía transferencia, o estafador cambiaba o número de conta de destino facéndose deste xeito co diñeiro. Os axentes bloquearon a conta de destino da transferencia fraudulenta e identificaron o titular da mesma. Grazas á rapidez coa que a empresa se decatou do acontecido e o denunciou, os axentes puideron solicitar o bloqueo da conta de destino desa transferencia e identificar ao seu titular. Desta forma, conseguiuse que se devolvera ás víctimas o importe íntegro do estafado. E a Garda Civil da Coruña detivo un home como presunto autor de 11 delitos de incendio forestal dentro da coñecida como Operación Torunda. A operación iniciouse por mor do incendio rexistrado o día 30 de xullo no termo municipal de Oza-Cesuras. No transcurso da investigación producíronse outros 10 incendios de pequenas dimensións co denominador común de situárense todos nas marxes da mesma estrada e na área protexida da Reserva da Biosfera das Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo. O detido pasou a disposición do xulgado de instrucción número 1 de Betanzos, que decretou o seu ingreso no cárcere. A Garda Civil mantén a operación aberta porque sospeita que esta persoa pode estar relacionada con outros 10 delitos de incendio forestal ocorridos este verán nos termos municipais de Curtis, de Vilasantar, de Sobrado dos Monxes e de Melide. Ás 9:29 desta mañá, o chan tremeu na comarca do Deza. Rexistrouse un sismo de 3,3 graus con epicentro entre Silleda e Lalín. Xoel Rodríguez, sentiuse moito o tremor.
Pois o certo, Chus, é que non moito porque foi un sismo de baixa intensidade, pero sí o suficiente como para que se percibise non só nos concellos desta comarca do Deza, senón tamén noutros puntos como Arzúa ou O Pino. Segundo os datos recollidos polo Instituto Xeográfico Nacional, o sismo rexistrábase ás 9:29 desta mañá cunha intensidade de 3,3 na escala Richter e a unha profundidade duns 5 km neste punto, neste lugar de campo, no concello de Silleda. Por sorte, ese tremor de terra non provocou danos persoais, nin tampouco escorregamentos, derrubamentos ou outro tipo de danos materiais. Hai que lembrar que Galicia é unha zona onde a actividade sísmica é moderada, con estes sismos de baixa magnitude sendo relativamente frecuentes. O Instituto Xeográfico Nacional rexistrou o sismo de magnitude 3,3 no límite entre os concellos pontevedreses de Silleda e Lalín, a 5 km de profundidade, e é nesa zona, a un lado e outro do río Deza, nas parroquias de Prado e de Siador, onde atopamos algunhas das persoas que sentiron este tremor de terra. Eu estaba preparando a plancha da cociña e de repente sinto estalar como foran cristales. E desto un golpe así, bum, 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 bum. Pero a casa, como temblar, non temblou. Non foi como doutros temblores que veñen fuertes. Nin lle tocou unhas portas, nin os cristales, nin nada. Pero o estampido foi como se romperan cristales. E de repente, nada máis. Eu xa quedei como un huevo choco. Notei un ruido moi fuerte, eu creín que era un trueno, pero retemblou toda a casa e as ventanas tamén. Por iso me pareceu raro que fora un trueno, porque despois xa non sentí máis nada. Vivo en Silleda no pueblo, vivo nun quinto e non sentí nada. Nada de nada. Estaba desperta, estaba na casa. Foi contra as 9:30 da mañá e din que durou uns poucos segundos. Na base dos bombeiros de Silleda tampouco sentiron o sismo, nin teñen constancia de que causase danos. Outra vez que fai bastante, pois a mellor como 20 e pico de anos ou así, tamén houbera un moi fuerte, pero aquel fora moi fuerte. Que retemblara toda a casa e todos eses días sí que tuve medo. Pero hoxe non. Veciños de Vila de Cruces, Vedra e a Estrada tamén informaron de que notaran o tremor. A Federación Galega de Pesca respalda a veda do salmón nos ríos galegos en 2026, unha medida que anunciaba a Xunta esta semana. Dende a Federación agardan que a prohibición dé resultados, xa que din que a situación desta especie é desastrosa. Os pescadores levaban anos notando a escaseza de salmón nos ríos galegos. Na campaña do ano pasado apenas se pescaron uns poucos exemplares. Moi poucas, no eu creo que só se pillaron dous, e foi os dous na parte galega. No Miño creo que non se pillou ningún, no Ulla tampouco, o Lérez está vedado. O Masma creo que non, ahora non recordo exactamente, pero foi o único onde se dou algunha captura. O descenso continuado das poboacións fixo que o salmón estea en perigo de desaparición. Ante este problema, a Consellería de Medio Ambiente decidiu vedar a pesca desta especie en todos os ríos galegos durante a próxima temporada. Desde a Federación Galega de Pesca din que a veda era necesaria. Agardan que dea resultados, aínda que dubidan que prohibir a pesca durante unha soa campaña sexa suficiente para recuperar a especie. Valorámosla moi positivamente. Ademais, agradecemos tamén a valentía da nosa administración en tomar esta medida, porque xa sabemos o impopular que é propoñer vedas. Un aniño, pois, o mellor é algo testimonial, pero, bueno, esperemos que se note un pouquiño o beneficio desta pequena parada e que, o mellor, se vesa que pode ser útil para protexer esta especie. A prohibición de pescar salmón é a principal novidade da temporada de pesca que comezará o 15 de marzo e rematará o 31 de xullo. Vimianzo acolle hoxe o seu encontro de palilleiras que chega xa a súa 18ª edición. Reúnen no pabillón da localidade máis de 600 palilleiras chegadas dende concellos das 4 provincias. A cita está organizada pola Asociación de Palilleiras As Nemanquiñas de Vimianzo, que leva 20 anos esforzándose moito para que este patrimonio non se perda. Agora mesmo fan un pequeno receso para poder participar nun xantar colectivo. Ás 4 abrirán o público para seguir amosando o seu bo facer.
facer como unha lembranza desta artesanía para seguir, digamos, que siga viva entre nós. De feito, en toda Galicia está, porque nós temos aquí xente que ven de toda Galicia. Iso é o noso importante, unir intereses e que a xente valore este traballo artesanal. Me encantan os encontros de palilleiras porque temos relacións con outras asociacións e ademais pois ves moitas labores de moita xente que traballa desde hai moitos anos. Esta fin de semana a Federación de Bancos de Alimentos celebra a súa gran recollida anual. Os voluntarios de Peto Azul están hoxe en supermercados de toda Galicia, apelando á solidariedade dos clientes. O reto é dar asistencia a máis dun millón de persoas que precisan da atención dos bancos de alimentos en toda España e conseguir 10 millóns de kilos de comida. Un concello galego figura entre os 5 mellores de España para ir de escapada ao rural. Situado na comarca luguesa ten festas gastronómicas e históricas e ademais conta cun dos castelos mellor conservados do país. Falámoslles de Friol. O concello lucense de Friol resultou finalista este ano no concurso organizado pola páxina Escapada Rural. Figura así entre os 5 mellores destinos de todo o ámbito estatal para botar uns días lonxe do asfalto. Vimos da zona de Pontevedra a pasar 2 días de escapada rural e a verdade é que a zona é moi natural, o entorno é moi natural, entonces sí que é propicio, digamos, para pasar uns días de desconexión. En canto ao entorno, fixemos algunhas rutas polo monte e a verdade é que é un entorno bastante máxico, digamos, ¿no? Venimos de Asturias y lo que veníamos buscando era un poco la tranquilidad y bueno, encontramos buscando pues este sitio que nos llamó la atención, nunca habíamos estado aquí la verdad, aunque bueno, somos de comunidades limítrofes. Y nada, venimos a pasar aquí unos días, eso, para estar un poco tranquilos y nada, a mirar un pouco el paisaje e a conocer un pouco la zona. Atractivos non lle faltan a este concello da comarca de Lugo, comezando por unha das fortalezas medievais mellor conservadas de todo o país, o Castelo de Narla. E tamén conta con varias festas de zona, tanto gastronómicas como a do queixo de Cotá e o pan dousa, como de recreación histórica, como é o Friulio, onde se baten galaicos e romanos. Eu penso que iso foi moi acertado porque Friol merecio, é dicir, Friol é un concello que ten moito que ver, moito que enseñar, que fan moito por Friol, é un sitio onde fanse moitas festas, a gastronomía, ten moita arquitectura, bueno, é un sitio digno de ver. A páxina organizadora do concurso menciona ademais algúns dos numerosos aloxamentos que hai en Friol. Albergan tanto peregrinos como amantes das escapadas de fin de semana. Viveiro conta cun mural sobre a Semana Santa obra do artista local Daniel Caxete. Hai un ano recibiu o encargo da Xunta de Confrarías para facer este traballo, inspirado nunha imaxe do Cristo da Agonía. O traballo xa loce nas proximidades da Igrexa de Santa María. Viveiro conta desde hai uns días cun símbolo máis relacionado coa Semana Santa. Trátase dun mural situado no casco histórico da vila, onde esta celebración se vive con moito fervor. Deronme vía libre para elixir o motivo que eu quixera, sempre con imaxes religiosas e que representara un poquinho a Semana Santa de Viveiro. Optei pola imaxe dun retrato de Xesucristo. O mural representa unha das figuras máis simbólicas da Semana Santa de Viveiro, que está recoñecida como de interese turístico internacional. A iniciativa de facelo surdiu da Xunta de Confrarías. Optamos polo Cristo da Agonía porque é un Cristo moi representativo de Viveiro, e a verdade que quedou espectacular, parecese moito ao Cristo en sí, é unha imaxe que ten moita devoción aquí en Viveiro, todo se vencella e ao final o resultado é maravilloso, claro. Recoñece o autor que o máis complicado foi o ano de preparación do mural. A execución levoulle pouco máis de 2 semanas. Por un lado están as enormes dimensións que ten, e por outro a textura desta parede rústica, que me obligou a aplicar diferentes técnicas, poder encaixar desta forma o retrato, sobre todo irme ás grandes dimensións porque é moi difícil dar detalle nunha textura tan evidente como a desta parede. Eu utilicei as
as 7 palabras de Cristo, escritas en griego antiguo. Eso sirveme como marcaje para utilizar e facer este marcaje de grandes extensións. Situado nas proximidades da igrexa de Santa María, o mural xa é unha razón máis para visitar Viveiro. Tan famoso como o seu Nadal foi durante un tempo o Dino Sebe de Vigo. Diante desa escultura vexetal fixéronse milleiros de fotografías e memes e mesmo tiña páxinas nas redes sociais. Esta é a historia do caso dunha estrela. A vida da Dino Sebe daría para unha webserie ou un serial. Hai 10 anos converteuse nun dos grandes referentes da cidade. Chimpou de Rosalía a Porta do Sol, tivo un fillo logo dunha longuísima eclosión e rematou na Alameda cando as obras da Porta do Sol. E agora, onde está? Leva un ano aquí, nos viveiros municipais. Está en repouso porque quedou nos osos, na estrutura de arame. No lugar onde máis tempo estivo, seguen a botando de menos. Vin con unhas compañeiras do Chollo a facernos unhas fotiños e tal co Dino Seto. Tiña o Dino Ovo, pero tardou 3 anos en eclosionar. A verdad que estamos desexando que nacera xa a criaturiña. Bastante alegría. A los niños y a los mayores también nos daba, Puede ser, era un poco la atracción viguesa, sí que la echo de menos, sí. Pues a mí gustábame, sí. Sí. Hay en Navia hay un, pero está medio despeluchado. Sí, hay un ali en Navia. Sobre todo los niños que quitaban las fotos, ahí siempre en las fiestas, en las comuniones. Son cosas bonitas de Vigo, que no deben de desaparecer. Cando e a onde volverá son polo de agora preguntas en resposta da Sebe máis famosa de Vigo, que pasou de ser unha estrela a quedar así.